Hoxe subimos ao monte para comprobar unha das cámaras. Despois dun bo anaco camiñando, buscamos a pista de animais que se desvía do camiño e baixa por unha zona bastante empinada. Movémonos por unha zona de castiñeiros con abundante herba e fentos. Non choveu dende hai tempo, as follas do chan están moi secas. A forte pendente danos certa confianza de que a visibilidade é menor dende o sendeiro, polo que a cámara estará relativamente máis segura. É importante respectar a vexetación, especialmente as árbores pequenas que medran na zona. Avanzamos, ás veces esquivando algunhas das árbores que caeron nas últimas tormentas do inverno. Tamén é importante deixar o menor rastro posible, minimizando o tempo que pasamos na zona, para que os animais que pretendemos rexistrar non nos detecten e actúen da forma máis natural posible. Isto tamén impide que outros excursionistas nos vexan e localicen a cámara. Estamos nunha zona onde abundan os raposos, os teixugos e os corzos, que deixan pegadas bastante claras do seu paso, se sabemos observar ben o terreo. Para poder gravalos, debemos colocar a cámara na posición axeitada, máis ou menos á altura dos ollos, ben atada a unha árbore, onde non destaque demasiado. E se é posible, orientada de tal xeito que os raios do sol non lle dean demasiado tempo, e sen elementos que se poidan mover por mor do vento, evitando así gravar vídeos sen ningún interese. E así, rodeados de fermosas dedaleiras, chegamos á cámara, que está situada nunha desas pistas creadas polos animais, que son os verdadeiros protagonistas dos nosos vídeos.